Eu xa só penso en cando vou sair, botar uns bailes pegadiño a ti. Canto de bonita é Galicia intentámolo amosar sempre na televisión de Galicia, pero canto máis pode chegar a ser se nos esforzamos en rematar, arranxar, reciclar e aquelar obras e vivendas. Demóstranolo dende hai xa prácticamente 5 anos o equipo do programa Galicia Bonita. Son xa 100 as vivendas reformadas e melloradas por todo o noso territorio, e milleiros os telespectadores e telespectadoras que queren cada vez máis que non cambien as persoas que fan este programa tan especial. Eu xa só penso no que vou sentir cando vexo teu ollar pra min. Galicia Bonita é o programa que dende hai un lustro se infiltra nas nosas casas dobremente, nos fogares de Galicia, a través das pantallas, na televisión de Galicia e nas vivendas das xentes de Galicia para obrar nelas, rematándoas, rehabilitándoas, reformándoas, mellorándoas. E que mellor que tamén este equipo da Galega obremos a maxia televisiva de infiltrarvos as persoas telespectadoras entre o equipo que fai Galicia máis bonita, entre as persoas traballadoras do Galicia Bonita. Empezamos un equipo moi pequeniño que fomos para esta aventura sen saber moi ben o que iba a pasar. Agora xa somos un equipo moito máis grande. Somos en total, creo que cando estamos máis somos como 14 personas. Non son tantas para facer un programa como Galicia Bonita. Un equipo moi unido e que gracias a eso pois pode sair adiante, tanto os que estamos diante da cámara como todos os que están detrás e que ninguén pode ver. Que estou moi agradecido, que todos somos buena xente e que somos un gran equipo. Vir para aquí de cámara, a verdad que, bueno, é unha experiencia porque nunca gravara así a pé de obra. Hola, boas. Empecé aquí a traballar, o sea, eu estudiei na Escola de Imaxe e Son de Coruña, e fixen as prácticas xusto aquí nesta empresa, e despois de rematalas, pois, quedei xa a traballar. Son cámara, aquí aprendín a gravar como tal, realizar algunhas veces tamén, porque tens que dirixir un pouco a xente, iluminar. Eu, antes de ser albanel como que de Galicia Bonita, era cámara, gravaba o propio programa e editaba, e agora, pois, bueno, eu ordeno os clips, estou na oficina con Sara, Antón e Iago, que son os que máis editan. Fago... Diante e detrás da cámara. Efectivamente, diante e detrás. Dixeronme de entrar aquí porque era gracioso, facemos unha buena dupla con Adrián, e somos así os que facemos así un pouco os paripés e os graciosillos do grupo e animamos un pouco así a obra, cos bromas e tal. No, merda, outra vez. Veña. Vamos, campeón, ai, Carliños, pois terás que falar con Adrián, porque senón así non avanzamos, Eu veño dun mundo totalmente diferente á televisión, así, é unha cousa que para min era totalmente nova esta, e tamén moito respeto ainda a día de hoxe. Entón, bueno, a miña familia, a nena, cando ve alguna cousa, ou se me paran pola tele, sí que lle parece un pouco interesante. A ti se conoce todo o mundo. A verdade é que moi ben, cando teño a relación directa cos espectadores, a verdade é que é moi bonito, sempre, pois non sei, danche as gracias. É moi de agradecer, a verdade, que te teñan en conta. Conta e contanos como traballan e como amenizan. Dende hai 5 anos conquistan milleiros de persoas telespectadoras da Galega, amosando como por todo o territorio galego melloran reformándoas todo tipo de vivendas galegas. E aqueladas máis de 50, o aquel está en aquelar, quen sabe, programa a programa, outro medio zanto se cadra. Chegamos ata aquí, non morremos no intento, así que podemos facer outras 50. O choio son 5 días, entre que gravas e paras e cortas, enredante moito, e tens que ir un pouco moi apurado sempre. Sempre nos preguntamos como elixen dende o programa a quen en só 5 días e de balde lle reforman a casa.
Chaman de todas partes, de toda Galicia, e a verdade cando estamos en emisión moito máis. Sí, bueno, me consta que a xente está chamando continuamente e nós en redes tamén vemos, temos unha comunidade tamén en Twitter que sigue moito o formato e vemos moita xente que pregunta como é que facer, como chamamos aí, eu tamén quero reformar a miña casa, como tengo que facer. Temos un contacto a través de WhatsApp no que pedimos que nos envíen unhas fotografías para facernos unha idea. O requisito, pregunta a todo o mundo, o requisito é que sexa unha obra que se poda facer en 5 días. Que miramos? Que non teñas que deixar nada, que o que veñamos a facer teñamos a garantía de que nos 5 días vai nos dar tempo. E un pouco tamén coñeces a xente cando vas a ver as posibles reformas. Dos vellos, de miña abuela, do meus bisabuelos tamén. E logo quedou para a miña abuela, da miña abuela pois quedou para ele, e agora estamos arranxando para vivir eu aquí, basicamente. Ver, a maior parte da xente soe ser pois xente que quiso volver ao rural, non? Pois que eso, herdou unha vivenda e pouco a pouco vaina mellorando, pero necesita pois un arreón, non? E aí estamos nós. Vamos reformando por dentro, estou facendo, pero claro, todo de fora se me iba tanto de traballo e digo, pois mira, xa me fan eles, que veñen e fan o traballo. Cansado de chamar contratistas, pero... Tamén, bueno, que fan o traballo gratis. É unha zona que está afectada por patrimonio. Tamén. É máis complicado. Máis complicado. Gracias a Galicia Bonita, pois sempre nos axudou un poquinho máis a poder levar isto un poquinho adiante, non? Tramitar os papéis, porque está afectado por patrimonio, estas cousiñas que a nos facían grandes, que é un engorro, como facemos, que pensamos, entón eles axúdannos bastante. E despois xente que sí, que leva anos vivindo nela, pero como que se acostumou a telo así, non? Bueno, pois está en ladrillo, leva toda a vida así, pois para min vale. Que moita xente tamén, en vez de chamar un profesional ou tal, arreglo el por non gastar ou por se cadra non pode ou que sea, e fano a súa maneira, como poden, e, bueno, miran de que lle vala e lle paga o servicio e para diante. Pero que se dan conta de que non debe ser, entón nos chaman. E vemos que as bases do hórreo son de pedra, tamén estaría ben recuperala. Sí, va, en serio. Chama a atención de cada obra e de cada programa non só como era e como quedará a casa, senón tamén como son as persoas que lles abren e nos abren as portas das súas bellas, pero para velas novas, casas. Isto queda aquí, eu sou a jefa daqui e xa está. Onde hai matrona non manda mariñeiro. A xente das casas, cada persoa é diferente, cada un ten as súas formas de comportarse, de enfrentarse aos problemas, e o que fai que esteamos pendentes de a ver que pasa hoxe, a ver con quen se enfrontan hoxe. O galiñeiro era o que estaba, xa estaba antes. Que además telo como compartimentado. Dúa porta de somier. E hai unha parte... Hai que hai pites e despois nesta parte de aquí temos foisás. Necesita darlle unha volta. Eu non sei que queren facer co galiñeiro, pero se queren quitar de aí e polo no outro lado para pôr máis plantas de lúpulos para facer despois nos cerveza, non habría problema. Eu creo que iso é o que fai un pouco que enganche, que sexa un pouco divertido tamén, e ameno, e que a xente estea esperando a ver como acaba, non? Estou esperando que acaben a ver como queda. Pero, Alex, que faz? Estou pintando. Pero terás que empezar polo meu. Tivemos de todo. En 50 obras, pois imagínate, tivemos inquilinos, tivemos irmáns que se levaban regular, tivemos sorpresas de unha chica que estaba de vacacións e cando volviu se atopou a obra feita, pois parexas maiores, parexas xóvenes, rapaces que viven sós, que queren arranxar esa casa, é dicir, tivemos todo tipo de situacións diferentes, e iso tamén fai que o programa pois sea distinto en cada obra e que a xente tamén teña ese interés, non só de ver a obra, senón tamén de coñecer a xente das casas. Eu teño que gravar, necesito gravar e punto. Non fai falta, de verdade. Se queres que acabemos a obra, eu teño que poñerme a traballar. Quería falar de traballo, o que quería era facer un baile para TikTok ou non sei, eu non estou aquí para iso. Que vai a gravar a Adrián, que eu xa me cansei de ser influencer. Followers. Dá gusto a veces que, oye, é xente que chama a atención e merece a pena que salgan na tele porque, oye, tamén é
É interesante que se vexa como é a xente de verdad. É o que ten isto de natural tamén. A xente nova normalmente deixas asesorar máis. Sí, a xente maior cóstalle porque desconfían, pois é sempre a loita de que non quero tirar o lixo, de que isto me serve. Onde vas? O lixo? Mira, só lle falta unha pata. Pero esta muller non sabe que estamos en Galicia bonita. E de feito tivemos algún caso onde tiñan que vir os pais a asesorar os fillos porque pensaban que os íbamos engañar e que non íbamos facer o que eles querían, non? Pero, bueno, en xeral, pois, lévase ben, hai que ir un poquinho loitando nos 5 días con eles, pero bueno, houve xente moi boa, que axudou moito. Normalmente, a ver, o primeiro día que chegamos sempre é un pouco máis, a xente ten máis medo, é normal, porque ao fin e ao cabo estás chegando á súa casa, estás grabando as súas cousas, un pouco de vergoña nese sentido, pero bueno, así que pasan, xa non digo días, incluso se chegamos pola mañá, pola tarde, a xente suele estar xa, acomódase ben a nosa forma de traballo, penso, porque somos xente que, non sei, desprendemos bo rollo, supoño, e iso, pois, transmítese na xente, claro. Lle resulta familiar a miña cara e cando chegas, pois, de alguna maneira, pois, é doado, no? Pois, a relación con eles, enseguida veñen a, pois, bueno, a preguntarche, ou sobre todo a Rosa, a falar con ela, a facer unha foto, unha cousa. Vai todo ben, cada vez mellor, a xente cada vez máis agradecida e máis simpática con nos. Teñen claro que o que imos facer aquí, o precio que van pagar, ás veces temos alguna tibantez, pero normalmente é bastante fácil todo. Ao principio era un pouco diferente, porque a xente, claro, é desconfiada. Esta xente ven aquí a facer aquí unha obra gratis, pero aquí temos algo que non cadra. Os primeiros programas era como, a ver, cuidado que está na miña casa, tens que ter un pouco de respeto polo que facemos, aínda que este feo, en fin, é a miña casa. Non temos baño na casa. Pero como que non hai baño? E logo, se nos entra o pretón ou temos que ir mexar a calquer lado, é unha obra, hai que ter un baño, non vamos estar mexando e cagando de leira ou que? Que me ven decir a min? Que mexe de campo? Ou teño que mexar eu por el tamén? Hai algúns veciños ou os propios da casa, que son outros, hai algúns que son un amor de personas, e que oxalá ter esas casas sempre. Pero hai outros que, como todo na vida. Para min é unha parte fundamental do Galicia Bonita. Sen a xente das casas non se pode facer. Nos invadimos o seu territorio, chegamos como elefante en cacharrería, utilizamos os seus dormitorios para que Rosa se cambie, utilizamos o seu cuarto de baño, invadimos. Eu sempre digo, é un pouco como o gran hermano. Anduve mirando por aí e que andas? Pondo música por aí, andas de DJ ou que? Bueno, hai algunhas casas que a verdade é que dan ganas de irse delas o primer día. Estamos facendo unha obra gratis, pois tens que ser agradable e ser bo coa xente. Nosotros estamos aí sudando, aí pasando frío, pasando calor, pois queiras que non. Por exemplo, nosotros estamos hasta aquí de traballo, non? Un xoves. Pois non podes vir o xoves a pedirnos que fagamos 80 cousas máis para o venres, cando xa vamos así. Que un non sepa se vai terminar a obra, se imos marchar ao venres, imos deixar todo así, que vai pasar, como se vai facer este peche ou como se vai pintar a casa cando non está chovendo. Hai que aguantar. Entón, pois, o que facemos é calmarnos entre todos e tirar a obra para diante porque non nos podemos ir dela. Un equipo que traballa moitísimo e que traballan todos. Se temos que axudarnos uns outros facémolo, alguna vez pois, teño que coller pintar algo, pinto, non hai fallo. Que son non 5 días co mesmo equipo traballando, pois se non te levas ben, entón é a sorte que temos, que todos levámonos ben. Son xornadas moi longas, son moitos días seguidos, pero hai bo rollo no equipo e notase tamén cando facemos as cousas. Os compañeiros, compaxinos, me ven, moi ben. O sea, cada un fai o seu, todos xuntos facemos cousas e acabamos así o programa. Unha xente que é moi nova, e que é moi traballadora, e que está coa xente das casas codo con codo traballando, entón eu polo menos sei que vai sair todo ben e que todos van botar unha man os uns aos outros e que o venres imos entregar. Nosotros o que facemos en 5 días non ten precio. Eso, se fixéramos nunha semana, facemos un castelo polo menos.
é que a experiencia, a máis da audiencia, tras un lustro de obras e de programas, é un grao. Tiñamos a idea de empezar cun programa moi sinxelo, de arranxar o tema dos somieres, as bañeiras, igual os peches. Empezamos facendo moito galpón, porque empezamos moi baixo, aló polo primeiro capítulo. E ao final, como pasan todas as obras, non? Comenzas cunha cousa, outra te leva a outra, así, porque empezamos con cousas moi sinxelas, porque realmente tiñamos un carretillo e unha pá, e pouco máis. Agora temos moita maquinaria. Empezamos eso, pois moi de andar pola casa, e agora xa estamos un pouco máis especializados, entre comillas. Pero queremos facer todo o posible nos 5 días e ao final pois abarcamos todo tipo de proxectos. Pois facemos moitas máis casas, obras moitísimo máis grandes, entón tamén me permite a min seleccionar outro tipo de obras. Para mí é motivador facer sempre programas diferentes, non repetir mobles, non repetir pezas, ni sempre dar algunhas ideas, tips e ideas sempre diferentes, porque senón o programa ao final é o que é, e se non motivamos de alguma maneira a audiencia para que continue vendo, a ver que pasa, que van facer hoxe, pois bueno, esa maneira de sorprender é motivador para mí para poder seguir traballando e tamén para a xente para que continue vendo o programa. Programa de entretemento televisivo e programa de enriquecemento urbanístico e paisaxístico. Todo o que facemos, pois un pouco contra o feísmo, rematar as vivendas, eu que nací no rural e vivo no rural, pois para min é un orgullo. E despois poder mostrar o teu traballo na televisión. Eu agora teño moitos nenos que digan de maior quero ser arquitecto ou arquitecta, porque o estás visibilizando, entón é moi bonito que vexan a túa profesión. Profesión ou vocación? Para moitos dos membros do equipo, o programa supón, a máis dun traballo, unha oportunidade de formación no sector da construción, ben como profesión, ben como diversión. Eu traballaba nunha parafarmacia, son técnico de farmacia, e mira ti onde acabei. E como acabaste? Pois por mañosa. Basicamente por mañosa, porque por outra cousa non foi. Cando comecei eran arranxos pequenos de pequenas banquiños ou cousas que había para arranxar por aí de madeira ou de ferro e tal, e, bueno, acabei facendo masa, tapando buratos, enfoscando. Para a miña vida persoal, agora xa me atrevo con todo, coller un trade, coller o que sexa, e veña, o que saia. Malo será que non sepa facelo, ben, non. Sempre aprendes moitas cousas, pero, bueno, aprendes facéndoas, non aprendes nun taller ou non aquí, aprendes na obra. Antes non tiña, non sabía nin poñer un ladrillo. Pero algo sabes xa. Agora co que me aprendeu o gran jefe Adrián, sí. Medrei aquí como carpinteiro, porque a verdade é que, facía cousas de carpintería, pero non me dedicaba profesionalmente a carpintería como tal. Facía diseño de interiores e diseño de mobles, e agora, despois de 5 anos, sí que podo dicir que xa sou carpinteiro como tal, xa fago traballos tamén de carpintería. A raíz deste programa empecé a facer pequenos tollos a particulares de reformas de interiores, como poñer tarimas, pintar habitacións, montar mobles, e así vou empezando. E terás moita demanda, porque non hai quen encontre quen se veña a casa a traballar se non somos de Galicia Bonita. Pois sí, moita demanda hai, non paro. Agora queres chamar a un albanel ou profesionales que sepan, xa casi non quedan, como quen di. É unha pena, porque a xente ten o tema da construción como que é moi esclavo, que hoxe en día que a maquinaria que hai con todo tampouco é como hai 30 ou 40 anos. E grazas aos anos de emisión de Galicia Bonita na televisión, en moitos fogares xorden novos intereses familiares. As e os telespectadores, tirando que ven que fan os traballadores do programa noutras casas, proximitaren e faceren eles mesmos arranxos ou reformas nas súas propias vivendas. A nosa labor, a parte de entreter, tamén ten ese lado didáctico. Eu creo que sí que somos un exemplo e que moita xente aprendeu a facer cousas con pouco, porque ao fin e ao cabo os nosos traballos son 5 días, son traballos relativamente fáciles. Sempre son cousas que pode facer a xente na casa e darlle ideas para facelas eles. É bonito, non? Pois que a xente tamén valora o noso traballo e que queira imitalo. De feito, teño un exemplo dun coñecido que traballa nun almacén de construción e contábame outro día que o sábado pola mañán só ten 2 tipos de clientes. Os que siguen youtubers destes que non teñen nin idea e os de Galicia Bonita. Entón, venos entrar pola porta xa pedindo panelado de madeira como de Carlos ou non sei, e de nada, aquí ven outro Galicia Bonita. Entón, bueno, eu creo que sí que deixamos a nosa marca.
Bueno, por redes sociales ás veces sí que me escribe xente, pero máis que nada para felicitar, ou sí que me dixeron que querían robar mobles meus dunha leira. Bueno, a ver, non é unha cosa boa, pero de alguna maneira, non sei, síntome un pouco halagado, ¿no? Que a xente quera, non sei, xogársela un pouco, pois mira, por un moble que fixen eu, que bueno, non sei que valor que pode ter, pero bueno, que non sei, que poden coller outro. Pero sí que é verdade que bueno, que a xente que sabe que pasamos por algo, pues que facemos cousas que están ben e a xente, pues mira, valora de alguna maneira. Penso que a todo o mundo gustalle os programas de reformas, estamos acostumados aos programas dos canais internacionais, se sinten máis identificados, se dan con un programa que é na súa comunidade, en Galicia, entón estamos todo o ano traballando. Vamos ao ritmo das obras de verdade, non hai que preparala, hai que pedir permisos, conseguimos facer unha media de 3 capítulos cada 2 meses. Levamos como 5 anos traballando neste proxecto de Galicia Bonita, un montón de temporadas, contamos con ter moitas temporadas máis. A día de hoxe podo decir que me lo paso moi ben aquí e que teño moitas ganas de pasar moitos anos máis. Este programa está vivo, por dicirlo así. A verdade é que eu son da xeración que non ve a tele, pero eu sí que vexo a tele, porque non me gusta ser desa xeración. Entón, pois gústame moitos programas de reformas, de facer cousas, en sí, de cousas que facer. É que semella que o Galicia Bonita aínda lle queda moito por facer contra o feísmo, para volver ou para chegar a ter unha Galicia máis bonita. Pero bueno, vas por aí, andas 10 casas, e das 10 casas, ao mellor hai 8, que ou tenen ladrillos, ou tenen aurelita, ou tenen muros en bloque, ou hai casas que está todo mal. Penso que vai nas raíces, o do feísmo en Galicia, todo vale, todo se aproveita, reciclaxe sí, pero mal feita, entón, bueno, a ver, o noso cometido é intentar cambiar un pouco eso. Non é fácil, non é doado, porque, bueno, a xente maior das aldeas costalle máis cambiar as costumes, pero, bueno, se pouco a pouco podemos ir facendo algo, e a xeración que ven, pois xa o fai un pouco mellor. Ayúdame a cantar.